Todos os contidos que están na rede están suxeitos, en principio, a dereitos de autor, non? Toda a obra está suxeita a eles, e as leis de cada país, a respecto dos dereitos de autor, varían moito, pero, en canto aos contidos de Internet, podemos dicir que todo o que son vídeos, música, imaxes, todo tipo de gráficos, mapas, os contidos de texto, creacións literarias, blogs, boletíns, PDF, presentacións multimedia, todo ese contido está suxeito aos dereitos de autor. Polo tanto, non podemos modificalo nin distribuílos en permiso, salvo para nos podemos ter acceso a consultalo, pero non a apropiarnos del para facer outra cousa. Polo tanto, os servizos de Internet, como YouTube ou as redes sociais como Facebook, xa se coidan moito de que se sigan e que se manteñan e se respeiten os dereitos de autor. Por exemplo, YouTube indícanos que debemos asegurarnos que todos os vídeos que subamos, así como a música que pode acompañar esos vídeos, que ten que ser de creación propia ou senón debemos dispoñer dos correspondentes dereitos. En caso contrario, YouTube eliminará esos contidos da rede. E Facebook fai o mesmo, nos indica que está prohibido subir á rede social contidos que non sexan nosos, non? Que teñan dereitos de autor. E que, ademais de eliminalos, pois se lle fecharán as contas aos usuarios reincidentes, non? Neste mal uso. Polo tanto, pois se tende a asegurar dentro das redes sociais e dos servizos de Internet o respeito a estes dereitos de autor, e o que temos que pensar é que por que un contido este accesible e podamos velo, eso non significa que podamos facer con el o que queiramos. Tamén indicar que existe unha solución que se chama Creative Commons para aquela xente que quere que os demais podan usar os seus contidos, pois modificándoos ou non, con un uso comercial ou non, hai diferentes opcións e categorías, pero que é como unha solución para aqueles creadores que queren poñer á disposición da comunidade a súa creación.